isto é o concello, o propio lema que atravesa, de esquerda a dereita, Coruña, forza, fuerza, llave, cabeza antimural del Reino de Galicia, bueno, a representación das 4 provincias. Este edificio levántase na segunda década do século XX. Este espazo é un espazo tamén gañado. Aí estaría a muralla medieval. Eu recordo de pequeno que se falaba da Praza do Derribo. O sea, que ese nome quedoulle polo recordo que foi grande daquel murallón antigo, que con aquelas pedras seguro que ainda serviu para rehabilitar máis espazo por aquí. Bueno, aquí eu digo, bolo, tal como me dixeron a min dixo-mo o irmão de Ángel Casal, que tivemos o gusto de coñecer antes de que morrese, e que nos foi transmitindo a necesidade de que contásemos estas cousas, porque eu sentínme como un familiar que te leva da mão paseando pola cidade e vai che dicindo as cousas que ninguén che dixera, ¿no? Que permaneceran intencionadamente no silencio, ¿no? Aquí houve políticas de recuperación da memoria. E entonces este Manuel Casal, que axudaba a seu irmão na imprenta, contoume que aquí era onde se representaban boa parte das pezas de teatro dos das Irmandades da Fala. Era un local, vese por aí, agora que está o cristal, a través do cristal podese ver, tería dúas entradas pola praza esta de María Pita e pola Marina, ¿no? Entón, esa foi unha actividade fortísima dos das Irmandades. Chamaronlle Conservatorio Nacional de Arte Galega, despois un nome menos aparatoso, Escola Dramática Galega. Estivo bastante ao frente Leandro Carré Alvarellos, que creo que levou a cousa con moito interese. Aparecían incluso na nosa terra os seus articuliños sobre orientacións para actores e actrices, e os membros das Irmandades da Fala eran os propios actores. Hai fotos da Compañía de Teatro das Irmandades, onde está Vítor Casas, onde está Elvira Bao. Digo vos estes nomes porque Vítor Casas era o periodista que estaba aí metido coa nosa terra, sostendo a nosa terra. Elvira Bao era unha mestra, tamén coñezo a súa filla, que collería Casal para as súas escolas do ensino galego. Para as clases de nenos estaba Casal, e para as clases de nenas estaba Elvira Bao. Non chegou a continuar a experiencia, porque Casal acabou indo a Santiago de Compostela, e a partir de aí a súa vida está en Santiago, acabou sendo alcalde da cidade, e sabedes que fusilado máis ou menos polos días en que tamén foi fusilado o seu amigo Camilo Díaz Valido, o pai de Díaz Pardo, que era ilustrador principal de moitas das publicacións de LAR e de NOS. Bueno, vou vos poñer no ano 1920 para que vos fagades unha idea do activismo que houve aquí. Neste concello foi concelleiro Lois Peña Novo, o primeiro concelleiro nacionalista que houve. E con esa figura producíronse en 1920, pois aquí, o primeiro bando en galego, a chamada a celebración do 25 de xulio, máis cousas. En 1920 tamén, casualmente, Castelao expón na cidade as súas, o que serían, as estampas do álbum NOS, máis adiante nos anos 30, impreso como álbum, ¿no? Pero as estampas empezanse a expoñer aquí na cidade. É un espacio importantísimo paralelo a este. Si este o cantón que mira ao mar, as rúas do medio sérvennos moito como rúas de tazas. Paralela vai San Andrés, que é unha rúa moi
moi comercial, unha rúa moi comercial. Aí está o Circo de Artesáns. Aí se celebrou a primeira exposición do álbum Nós. Non é un capricho. Con cada exposición do álbum falaba Castelao e persoas das Irmandades. Aquí quen falou, aquí falaron Vicente Risco e San Vicente Viquén. Eso son eventos que difunden as ideas do que despois será o Partido Galeguista. O programa do partido é prácticamente o programa das Irmandades da Fala. Así que era o que vos quería decir.